Dende hai tempo, o Concello era consciente da necesidade de acometer unha actuación de envergadura na estación de augas residuais de Abruñeiras, que solucionara dunha vez as deficiencias nos distintos equipos de funcionamento e tamén na capacidade das instalacións. Problemas todos eles que están a provocar vertidos contaminantes á ría. Con esta actuación, a Xunta pretende modernizar a planta de tratamento, destinando a este fin un investimento de 2,3 millóns de euros. A mellora aparece xa incluída no Plan de Saneamento Local, como indicaba o propio rexedor, Santiago Freire. Este investimento vai a supoñer unha transformación significativa do que é o proceso de depuración que estaba levando a cabo esa depuradora, que era deficiente, que tiña moitas eivas e determinados aspectos que corrixir, e que debemos ser conscientes que esta reforma, este investimento que se vai a facer por parte da Xunta de Galicia, é prácticamente igual ou superior ao investimento que supuxo no seu día a construción da depuradora actual de Noia. O seguinte paso, segundo el, será a construción da nova depuradora, unha actuación necesaria, que tamén aparece incluída no Plan de Saneamento Local. O propio plan director contempla a instalación e a construción dunha nova depuradora. Ese é un investimento que se vai a desenvolver ao longo dos próximos anos, é un investimento que supón unha cuantía moi elevada de aproximadamente 18 millóns de euros, que evidentemente ten que ser xestionado con fondos europeos e ca colaboración da Xunta de Galicia, e que esta actuación que agora se vai a levar a cabo con carácter inmediato non exime das actuacións posteriores e da construción futura de unha nova depuradora. Nos últimos anos a Xunta leva investido en Noia preto dos 5 millóns de euros en actuacións en materia de infraestruturas hidráulicas, destacando a execución da rede de colectores xerais.